Ben, vou a falarvos dun costume que había en Campañó durante o tempo do Entroido. Sabemos que o Entroido é un tempo de transgresións, de orden, de inversión de orden, transgresións como que non se facían habitualmente, pero que neste tempo sí estaban máis ou menos permitidas. Estas transgresións están nestes momentos pois son centro da polémica aquí en Pontevedra, como pode ser ao tirar os ovos e fariña. Pois eu non me vou pronunciar se a favor nin en contra, pero a favor non, porque nos momentos en que estamos tirar fariña e ovos cando hai moitas familias que necesitan unha dúcia de ovos ou un quilo de fariña, non me parece normal. E tamén hai que ter en conta e respetar os dereitos de terceiras persoas. Pero sí dicirlles que este costume había en Pontevedra, porque José Casal, no libro que eu transcribín, o original está no Museo de Pontevedra, sobre xogos e divertimentos que había na cidade pois a finais do século XIX ou comezos do XX, pois cita que polo Entroido se tiraba auga con lavativas, chamalle lavatibazos, tirábanse limóns, tirábanse ovos, en fin, que había estas transgresións da orde normal e que en moitas ocasións foron prohibidas polas autoridades. É un tempo de corridas, de carreiras. Por exemplo, correr o Entroido xa significa eso, vestirse. Eladio Rodríguez, no seu dicionario, di que significa andar los mozos de pueblo en pueblo vestidos de máscara e con chocallos. Es decir, nos meus tempos de rapaz, pois en Cuntis, vestíamonos con roupas vellas e facíamos unha careta ao mellor de cartón ou cunha tea, e así percorríamos a aldea ou as aldeas limítrofes. Iso era correr o Entroido. Logo están as corridas do galo. Non quería, se ampliaba. Corridas do galo nas súas diversas manifestacións, unhas cruentas, é dicir, que maltrataban o animal, outras incruentas, pero sempre remataban co animal pois no pote do gañador. Aí temos primeiro unha fotografía, despois un debuxo, como en algúns sitios penduraban o galo dunha corda e cunha espada pois trataban de decapitalo. Estes costumes da corrida do galo tamén os recolle José Casal nese libro. Despois estaban o correr as olas ou os correr os pucheiros, tamén presente en Pontevedra, e correr as maulas, que para Rodríguez González di que é propio da comarca de Castro Caldelas, que consistía en poñerlle aos viandantes pois unhas tiras de papel ou uns burros pegados nas costas. Ese nome recolle tamén Antón Cortizas no seu libro Chirlos Mirlos. José Casal cita eso en Pontevedra. Son algúns que se conservan no museo, tamén tanto para pegar nas costas como para enviar por correo a terceiras persoas, a veces con versos a modo de burlas que se enviaban os mozos ás mozas e viceversa. Referíndose ao Entroido de Campañó, José Casal, nese libro dos xogos e divertimentos de Pontevedra, pois di correr a rosca en Campañó.
pero non cita nada máis. Non chega a describir como se corría a rosca en Campañón. Si o fai nunha cuartilla, tamén no museo, buscando máis información sobre isto, nunha cuartilla que titula Campañó Costumbres. E aí di que por carnavales, además de vestirse de labregos e de trajes extravagantes, a letra é de médico, lóxicamente, que José Casal era médico, é unha letra infernal, e llenos de cintajos, andando de casa en casa por los prados que recuerdan algo que en algún lugar. Tienen la costumbre, que algunos años no se verifica, de correr la rosca, que consiste, bueno, teño aquí transcrito, é máis fácil, que consiste en colgar de un palo una rosca de pan de trigo, más o menos grande, con huevos o sin ellos. El palo se clava en una veiga, heredad, pon entre paréntesis, cuanto más larga mejor, y salen dos individuos a una señal y desde una raya que anteriormente se marca, y el que más corra, o más bien el que más pronto llega a la rosca, la recoge como premio, y después la rifa o la reparte entre sus amigos. A dicha corrida asiste un gaiteiro, alguna que otra vez algunos músicos, y allí también concurren los disfrazados. Esta fiesta tiene lugar en uno de los lugares, o a veces en dos a la vez, habiendo por lo tanto emulación entre ellos. Ben, pois estamos ante un caso de unha corrida de rosca que temos que considerar único en Galicia, porque nin no libro de Federico Cocho, nin no de González Reboredo e Mariño Ferro, nin nos de o finado Olimpio Arca, que o ano pasado pois non pudo xa asistir á conferencia neste ciclo, pois non aparece citado para nada o correr a rosca. É unha rosca de pan de trigo, non é un bolo como que se dá pola Pascua, o que dan pola Pascua os padriños aos afillados, que consistente nun bolo de pan con ovos cocidos e incrustados. Non, aquí é unha rosca redonda, como se fose un roscón, pero de pan de trigo. En canto ao gaiteiro, pois non sabemos, puido ser que en algunha ocasión fose o famoso gaiteiro de Campañó, Xoan Tilbe, pero vamos, iso non nos consta. Estiven facendo no museo averiguacións e non me consta de momento, non puiden confirmalo. En canto a como era a rosca, aquí temos un ramo, unha fotografía que se conserva no museo, que é o ramo que se subastaba na Venda Nova, en Salceda de Caselas. Despois podemos falar deso tamén. E aquí, ademais do ramo que ven, que levan un ramo de flores, que leva incrustadas monecas, leva tamén aquí roscas en diversas formas. Aquí á esquerda miña poden ver este señor que leva nunha vara penduradas dúas roscas ou dous roscóns con diversos adornos. Isto é, podemos considerar a única representación gráfica deste tipo de roscas en Galicia. Hai, si, documentadas corridas de rosca noutros lugares, noutras datas. As máis próximas no tempo, vamos, o tempo de Carnaval, o tempo do Entroido, son as que se facían en Los Monegros, na comarca de Los Monegros en Huesca, na festa de Santa Águeda o 5 de febreiro, é dicir, que está próxima máis ou menos ao Entroido. Aí había un cambio de roles, un cambio de papéis. Hoxe é normal que haxa alcaldesas, naquel entón, cando se di aquí, pois non era tan frecuente. As mulleres elixían unha alcaldesa por un día, que era a que daba a saída á corrida da rosca que se facía ese día de Santa Águeda. Esta rosca era un roscón cheo de nata, recheo de nata. En Zamarramala, en Segovia, o día de Santa Águeda, tamén con mando feminino, facíase a corrida do galo xa, según Alonso Ponga. En arriba, en Navarra,
a véspera de Santa Águeda, había corrida de gansos. Penduraban 3 dun arco, unha corda, como vimos ao principio, e os 9 xinetes mozos trataban de cortarlle a cabeza. Despois, no ciclo de Nadal, témolo xa en Portugal. Aí xa participan encaretados, xa no ciclo de Nadal, e no concello portugués de Bragança, segundo Bárbara Ludovina Lourenço Díaz, xa o día 25 de decembro, no lugar de Barxe, ao rematar o día contra a noitiña, corríase a rosca e facíase unha cea para os rapaces. Tamén en Bragança, en Grixó de Parada, o 27 de decembro, o día seguinte de Santo Estevo, un cortexo percorría a aldea desexando boas festas, recollía esmolas e as roscas que serían o trofeo na corrida. Nesta corrida participan rapaces, pero tamén os rapaces da aldea, pero tamén doutras limítrofes. Eran correr 100 metros por parellas, e di que apenas envergan cuecas ou calzoes, é dicir, que iban en panos menores. Era un maiordomo que daba a saída e outro está na chegada erguendo coa man a rosca, que era de pan en forma de coroa de loureiro, é dicir, a coroa dos vencedores. En Parada de Infansoes, tamén en Portugal, facían o charolo, unha especie de ramo, como este, cuberto de roscas de pan en forma de estrelas, é dicir, que temos unha influencia portuguesa en Salceda de Caselas ou de Salceda de Caselas en Portugal. É dicir, que pola proximidade, pois, son moi semellantes. O remate da procesión era poxado, na tarde do 28 de decembro, era poxado o ramo, peza a peza, porque estes ramos levaban os funcionistas, os que son encargados de pagar, de correr coa organización da festa durante o ano, e os que querían dala ao ano seguinte, pois poxaban este ramo, que máis dese polo ramo, pois era o funcionista o ano seguinte. Isto en canto ao tempo. En canto ao espazo, máis próximas témolas en Vigo, na diócese de Tui. Aí era a carreira ou corrida da fogaza, que, segundo Eladio Rodríguez, se celebraba ata finais do século XIX, pero, bueno, imos ver que se facía incluso no século XX. Di que un maiordomo con gaiteiro e tamborileiro desfilaba levando a fogaza entre as mans e que contendían en mangas de camisa. Francisco Ávila y la Cueva, na súa historia civil e eclesiástica da cidade de Tui e su obispado, de 1839, considera que isto era unha herdanza dos gregos que o facían, e di que daquela, no 1839, aínda se practica nas máis das romerías dos vales Miñor e Fragoso e noutros sitios da diócese de Tui. E Nicolás Taboada Ileal, ao ano seguinte, na descripción topográfica histórica da cidade de Vigo e su ría e alrededores, tamén cita a carreira ou corrida da fogaza. Di que en varias romerías se facía o día seguinte, por exemplo, a de San Roque, que se celebraba en todas as parroquias da antiga provincia de Tui, e di que en 1840 sigue facéndose aínda en moitas delas. E que non ten noticia de que se celebre en ningunha romería das outras 4 dióceses galegas, é dicir, que a consideran exclusiva da diócese tudense. Bueno, aquí Taboada Ileal di que era a fogaza que era un pan grande de 5 ou 6 libras, adornado de varias figuras de relevo, tinturado, é dicir, pintado con azafrán, e que posta nunha vara cravada no chan cun pano, e o recorrido da carreira eran uns 150 metros. Eran 2 contendentes vestidos á lixeira, en mangas de camisa, en calzoncillos e descalzos. Facían 3 carreiras, o que primeiro chegase a vara onde estaba pendurada a fogaza, pois gañaba ese turno, pero tiñan que ao final, como corrían 3 veces, o que gañase 2 veces, pois era o gañador final.
e di que había outra fogaza destinada a unha danza, para os gañadores dunha danza, unha especie de muñeira que bailaban homes. Neira Cancela, en el Heraldo Gallego, publica un artigo no 1876 sobre correr a hogaza, e tamén a refire de que se celebraba en Vigo, e unha semana antes o maiordomo da festa, acompañado do gaiteiro da aldea, pois ian á cidade de Vigo, percorrían Vigo, ensinando xa a fogaza para facer un pouco de propaganda. Facíase na festa da Pastora, detrás do Pazo da Pastora, e di que ese ano correron 3 aldeanos, e que o gañador subira ao carro, recibia, despois cedea en beneficio do santuario, e outros desfilan co gaiteiro para logo comela nos postos. José Espinosa, en Tierra de Fragoso, tamén a describe, unha que presenciou a comezos do século XX, no Pazo da Pastora, o son dunha gaita, tamboril e bombo, e bailaban varias parellas a clásica muñeira. A fogaza di que consistía nunha torta doce, é dicir, que non hai unanimidade en canto a como era esta fogaza ou rosca. E di que durante moitos anos foi gañador desta fogaza, no baile da muñeira, da danza, un Petrucio de hirsutas e blancas patillas, José Freire de Castrelos, acompañado pola súa muller. Na ilustración gallega e asturiana de 1879, de decembro, me parece que aparece este grabado de Meléndez, onde se representa pois a foto é mala, onde se representa pois aos participantes na danza, e vemos como o guía leva a fogaza na man exhibíndoa. E aí no comentario ao grabado dice que é unha danza de tiempo inmemorial que se celebra todos os años o día da fiesta de San Roque, que os protagonistas son mariñeiros e que a danza ten un paso característico que nada tiene de común con los que ordinariamente se usan en aquellos contornos. Emilia Pardo Bazán refírese tamén a este baile da regueifa, e Antonio Prado Míguez no 1928 fai un comentario baseándose neste grabado precisamente. Di que bailan 9 mariñeiros, aí van 3 disfrazados de mulleres, vemos inda que é fora do entroido, vemos un travestismo nunha festa como é a de San Roque, e os outros pois describe como van vestidos, pois é con o guía con a pluma no sombreiro de copa, con bandas do ombreiro ata a cintura, e que o guía tiña que manter a fogaza mentras bailaban despois de rematado. Casto San Pedro, no seu Cancioneiro musical de Galicia, cita isto como, e chamalle farsa, que se representaba na Asunción, en Santa Cristina de Lavadores, e na romería de San Roque. Describea como danza de damas e galanes, e a fogaza consistía, tiña un pan, como un molete de pan, que tiña unha piña grande no centro e 4 menores ao redor, da mesma masa que o molete. As damas da danza recibían os anacos nos que estaban as piñas pequenas e o guía a central. Tamén se facía na ermida da Virxe do Libramento, nos Liñares, de Olla, en Vigo, que era unha gran peza de pan trigo, para os que a loitasen ou bailasen. Logo era subastada. Isto, segundo González Fernández, no seu inventario histórico das ermidas de Vigo. E di que aparece xa citada no 1701 nunha escritura de Arras: se hace traer al atrio de dicha ermita una hogaza de trigo para que la luchen o bailen por cualesquiera personas. En Ponteareas refire a Claudio González Pérez, tamén que se facía no século XIX, pola festa do Corpus, e logo Casto San Pedro refire tamén, refire a como baile
como Danza dos Vellos, este que cita en Pontevedra, en Santiago, este unha foto da Danza dos Vellos en Santiago, que ao final pois, os gañadores levaban unha fogaza. Fora de Galicia facíase noutras festas, por exemplo, en Arróniz, en Navarra, en Santa Cecilia, o último sábado de abril. Bendicían os campos e despois corría esa rosca por grupos de idade. O de bendicir os campos a finales de abril pois ten a súa similitude con Galicia, onde se bendicían principalmente o 29 de abril, que é o día de San Pedro Mártir, ou o 1 de maio, que se bendicían, se íase polos campos bendicindo as colleitas. En Oña, en Burgos, facíase o domingo de Pascua, rapaces e mozos. En Senra e Murias de Paredes, en León, o día de Corpus tamén, corrían mozos en calzoncillos e descalzos. Aquí consistía nunha gran rosca de mazapán con dúcias de ovos. En Benllera, en Carrocera, León, segundo Manuel Rubio Gago, nun artigo publicado na revista de Folclore de Valladolid, facíase na oitava de Corpus e nas bodas. Era unha fogaza cun buxeiro no medio semellante a unha rosca das que vimos. En Sariegos, tamén en León, tamén se facía na oitava de Corpus, e aquí era unha rosca de pan adornada con confites e figuriñas. No Pallabrero leonés, ademais de nas bodas, ofrecida polo padriño, a rosca corríase o día de San Pedro. Era unha especie de mazapán, e existían mozos de outros povos que o gañador compartía cos outros contrincantes. En Espínama, Cantabria, bueno, as fotos son baixadas de internet, lóxicamente, moitas delas. Aquí temos, facíano en Espínama, en Cantabria, o 2 de xullo, con motivo da festa da Virxe da Saúde, despois dos actos religiosos pola tarde. E aquí vemos que non parece unha rosca como as nosas, como as que vimos ata agora, senón que parece unha sarta de rosquillas, o que disputaban. En Ricoballo de Alba, en Muelas de Pan, en Zamora, aí recolle Francisco Rodríguez Pascual nun artigo publicado na revista de Dialectoloxía e Tradicións Populares, que se facía na festa de Nosa Señora do Rosario no mes de outubro. Hai dúas mayordomas, eran elexidas dúas mayordomas da Virxe, que estaban obrigadas a facer 3 roscas cada unha, 3 roscas de pan trigo. Unha adornada con fitas e flores era para doar á Virxe e logo poxadas xunto co ramos. Outra vez estamos coa poxa do ramo, como que vimos en Vendanova, en Salceda. Outras dúas eran entregadas á mocidade para a merenda e as dúas restantes aos mozos e ás mozas para correlas despois da subasta do ramo, despois da poxa do ramo. En Cerezal de Aliste, tamén en Muelas del Pan, en Zamora, facíase no segundo domingo de outubro, tamén coincidindo ca festa do Rosario. Segundo Pérez La Vega e Salvador Olaso, nun libro sobre 1000 juegos e deportes populares e tradicionales, din que en Torralba de Aragón, en Huesca, facíase unha carreira a pé que tiña como premio o roscón feito de fariña, ovos e augardente. Rubio Gago, na revista de Folclore que xa vimos, pois cita na provincia de León as carreiras del bollo en romerías e bodas. Aquí o bolo era un moneco de pan con moedas cravadas na cabeza. Logo temos correr a regueifa nas bodas. A regueifa, segundo o padre Sarmiento, era en galego pedazo de pan, en portugués unha rosca grande de pan. Casto San Pedro di que sobre a regueifa di que os mozos do lugar van na véspera da boda ás portas dos noivos, improvisan coplas e reclaman a fogaza que lle entregan ao mellor cantador. Aquí se vemos unha derivación, outra derivación da rosca. Noutras partes, como en Vallo, di San Pedro, cántanse coplas e pásase de man en man, escollendo por aclamación ao vencedor que logo a reparte. Bueno, nos dicionarios pois aparece con o de Filgueira e Tobío como fogaza de pan, pan de boda, cantinela de bodas. Para carrea un pan doce, un roscón de boda. Ibáñez Fernández di que é un pan doce, un roscón de boda, cantares cos que se disputa. Bueno, hai no Dicionario General de la Lengua Asturiana
de competir pola rosca que hacía la madrina de la boda. Así que a madrina da boda facía unha rosca. No Bierzo facíase pola tarde, despois da comida, corríase a rosca, como era como un roscón de reis, que facía a madriña nun forno de leña. Na comarca de Bavia, en León, a carreira de rosca facíase nas eiras, despois das bodas. Rubio Gago di que era un pan doce amasado con leite e con adornos de fíos de azucre. A madriña da boda facía dúas, unha para os rapaces e outra para os mozos. En Orbigo, en León, tamén chamabanlle correr el bollo. O noivo ou o padriño estaban co bolo no final do percorrido, que era unha torta ou rosca moi grande. En Rionor, un pobo que pertence a Braganza, pero case a metade está no territorio de Puebla de Sanabria. Rodríguez Pascual recolle tamén esta corrida da regueifa, di que como condición para correr esta regueifa nas bodas, a condición era de que a noiva fose virxe. Elaboran as mozas solteiras o día anterior un pau con 2 discos, e di que consiste nun pau con 2 discos, moi semellante a estos, de corcho ensartados polo centro, separados uns 35 centímetros, con bipias. Neles poñían 2 roscas feitas con fariña, ovos e azucre, con debuxos de animais e ramas feitas de azucre coloreado. É dicir, que temos aquí tamén outra similitude coas roscas de Vendanova. En Villadangos del Páramo e outro de León tamén o facían despois das bodas, que eran un biscoito cuberto por merengue e adornado con confetis. Hai máis carreiras de rosca de regueifa, por exemplo, en la Vega de Robledo, en León, a rosca de regueifa facíase o día seguinte da boda. Na comarca de la Ribagorza, tamén en Aragón, correr la tarta, despois da comida da boda, eran uns 400 metros de carreira. E despois temos correr a espaldilla na comarca de Molina de Aragón, en Guadalajara, que consistía en correr o obxecto, o trofeo para o gañador, era unha paletilla supoño que de tenreira. Pois con estes datos, un día comenteillo a José María Domínguez, o secretario da Asociación Cultural de Campañó, de que tiñan ali, ou que noutro tempo tiveran un costume singular, como era o correr a rosca, e pois temos que poñelo en práctica. Este ano, entre a Asociación Cultural coa axuda do Concello, da Concellería de Festas, pois puxos en marcha por primeira vez, a ver se será recuperado. Bueno, aquí temos outros ramos, perdón que me saltei, estes ramos son asturianos, vexan como levan tamén roscas incrustadas con diverso tipo de flores, tamén este é asturiano, outra vez o de Vendanova, e xa digo, puxémolo en marcha este ano ali no campo do Cabaleiro. Vemos aí como se están, o día non chamaba moito, foi o domingo pasado pola tarde, chovía. Aquí vemos como se están pendurando, en vez de facelo nun pau, nunha pértega, estáse pendurando aí dun árbore. Aí vemos a rosca, os que a fixeron non foron moi, poderon poñer un pouco máis de ovos e adornala un pouco máis, pouco cutre. E a asistencia de público, pois xa ven, foi xenerosa para ser o día que estaba, e de participantes, pois ten uns 13 ou 14. Vemos animada polo Grupo Foula, me parece que era, portado polo Concello. E aquí vemos que 2 rapaces correndo, fixo por categorías. A rapaza esta foi a que chegou primeiro, aí están ao lado da rosca. Outra noutra categoría, e aquí viñeron disfrazados un grupo
deles que tamén participaron na corrida da rosca. Aí vemos como están chegando. Aí estánse dispondo este grupo para facer a eliminatoria. Aí están, estes tomaron con máis humor, con máis lentitude. Viñen disfrazados de sulfatadores. Aí están a carón da rosca. Xa está. Pois tiña dúas onde estaba a rosca partida. Bueno, pois isto é todo o que dou de sí este ano a corrida da rosca en Campañó. Agardemos que para o ano pois hai que salpimentala con outras cousas con que atraian un pouco máis a xente. Esperemos que sí, que vai adiante, que se recupere esta tradición que levaba polo menos pois 100 anos sen facerse na parroquia pontevedresa de Campañó. Nada máis.